Esta é a importancia do Porriño, que a edición número 31 da Festa dos Callos, que 32 locales estén facendo os callos, cada un da súa nai, cada un do seu pai. Pero o importante é que a xente veña a disfrutar o Porriño desta maravillosa Festa dos Callos, a 31ª edición. Viva a Festa dos Callos do Porriño! A Festa dos Callos é o mellor que hai no mundo! Vivan os callos e viva o Porriño!